Din os entendidos que as malas consecuencias dun enfrontamento civil duran máis de 10 xeracións. Resultan tan penosas as rupturas, tan terribles as represalias e tamén tan nobres algunhas loitas e dignas as resistencias que semellan facer forza por volver. Será bo que a nosa memoria colectiva saiba recollelas e procesalas para que queden con dignidade no pasado, servindo de experiencia no porvir. Aínda que non tiña máis que 7 ou 8 anos, sabe que aparecen xentes nas cunetas mortas, sabe que hai fusilados, sabe que hai presos. Foi o terror extendido por todas partes. Bueno, daquela era moita miseria que había. Nós non oíamos máis que o que nos decía a maestra, que Franco era un valiente, que Franco era un salvador, que Franco era un dios. Si Deus puxo como presidente do noso país a Franco, Franco non se equivoca, nin cando firma sentencias de morte. Franco é xusto. Eu, pois, creía aquilo que decía a maestra, que era a que nos enseñaba. E isto escoitado por un neno de 7 ou 8 anos, a religión, a familia, que nos levemos ben, a causa do espírito, en principio parece que está ben, e un recíbeo con certo acougo. Claro que, ao mesmo tempo, aínda que non tiña máis que 7 ou 8 anos, sabe que aparecen xentes nas cunetas mortas, sabe que hai fusilados, sabe que hai presos. E despois do resto, todo o mundo coa boquiña cerrada, porque non se podía falar. Como non ibas a pasar miso que meu pai era un castillo dun home? Meu pai era un castillo dun home e non lle tiña medo a nadie. E cando viñan eles, botábase así debaixo do aquilo do forno, agachado para non salir. Eu tiña meu pai e simplemente porque era de outra ideoloxía, pois quedou era maestro nacional e botaron na calle. É que non se podía falar, porque ao mellor te estaban os milicianos escoitando na porta e xa te levaban. A Guardia Civil daquela dicen que eran moi brutos. É claro. O que ten cu ten medo. Atopaban o sargento, a mala os guardias, e non deixaban ir. A donde van? Pensaría que iban a outro sitio. E nos dixíanos que estaba papá, o que estaba o meu pai, a máis que estaba o meu home, que viñan do mar. E eles viñan con nós, e traernos hasta casa. E non nos deixaban salir á porta. Pois eu na miña aldea non se leu caso, pero noutros sí que levaron a personas que parece que eran, que pensaban de outra maneira, e levaron, e moitos dice que os mataron, e outros andaron escapados 3 ou 4 anos polos montes. Daqui escaparon moitos. E outros foron matados aí arriba. Un dos meus hermanos foi a terra da miña muller e tienes frío pola calle, anda, pois mira, todos da República están a paus con eles en todos os sitios, eles mataron ali a un. Tuvose que agachar, porque senón se o collían liquidaban. Que non se presente a nadie, que se enterre, que nadie sepa onde está. Tienes que agachar para non poder ir cos outros os falangistas. No fallo da casa tiña un falso techo e pola parte de arriba sacamos unha tabla o dos por onde eu cabía, deixamos así un pequeno respiradeiro e tal para poder, si tiña que meterme ali. Metías abaixo do mar e chegaban aqueles para cachalo e botaba moito tempo debaixo do fondo. Acordo que andaban que se escapaban, iban dormir á casa dos outros. Pero claro, con eso eu comprometía a meu cuñado, e naqueles tempos había eso, por un cubridor, 2 tiros na cabeza, acabouse.
Pero sí que había xente que a mellor os denunciaba se os vía. Un veciño ou dous que había ali, malos, denunciaron a parte dos veciños por unhas discusións que tuvera. Bueno, prenderon a casi todo o pueblo. En cambio, outros, pois, incluso, os recolleron na casa, lle deron comida, e os deixaron dormir nas súas casas, tuveron, pero era moito peligro, porque se che collían na casa o que che podían facer. Vamos a ver, eu sei, Jacinto, mas sei onde estaba. E ti non mo dis porque non queres. Ahora mesmo agradeço que non mo dixeras, porque eu tampouco tiña gana de matalo. A sorpresa miña que pasa un camión ca Guardia Civil e encima pois iban xente presos, entre eles iba meu pai. Era cando levaban por aí a matar. Foi o terror extendido por todas partes. Como se mentaron carei das cunetas. Pero como non se vían, non é como agora na televisión, non sabe. Mataron a fulano, a mengano, o outro, o de Masalá. Apareceu en tal sitio, en tal outro, en tal outro. Fulano non veu porque lle mataron o pai. Fulano non veu porque lle mataron o irmán. Era tan normal. Facían a lista negra e pois viña un grupo de foranchistas da fora e executaban. Aquí o que se facía falangista despois tiña todo o apoio de Dios. Daban unha escopeta, era capaz de matar a calquera no medio da calle sin máis motivos. Porque a veces non se mataba porque fora republicano ou deixara de serlo. Non había motivos políticos a veces. Casi sempre había reincillas persoais ou familiares. Algúnas persoas matáronas por caprichos de entre familia ou o que fose, por mozos, a mocedade, mozos, por sacar a moza un ao outro, para chimpa. Na iglesia nunca vin. Esa palabra xa bastaron para... Depois outros outros dous debíanlle cuartos. Claro, eliminando, pois... A palabra, eu creo que única, é o terror. Medo é unha cousa, pero aquele era o terror. Doa, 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 costureira, oa traballaba na leira, doa, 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 doa. Bueno, daquela era moita miseria que había. Despois da guerra foi moito pior que cando houve guerra. É dicir, que faltaba de todo. Galicia quedou moi prove. Moi prove. É iso que en Galicia ainda íbamos traballando algo. Pero os que pasaron pola guerra non lles quedou nada, meus pros. Non había aceite, non había roupa. Acórdame que a xente se vestía con sacos de caño teñidos, pero houberos, porque non te compraba os sacos de caño. Acórdame que facíanse dos sacos faldas para as mulleres, para andar así no campo. E os homens uns pantalóns de sacos, que me acordo perfecto. E eu acórdome que Dios perdona a mi madre, ter fixo unha sábana e tiñeuna para me facer a min un vestido. Nin había que vestir, nin había que calzar. As zapatillas andábamos polas leiras cando andábamos traballando, que algún tempo iban no abono, no esterco. Eu anduve descalzo, cando xa era o mociño, anduve moito tempo descalzo. E tiña aquí nos calcañales aquí unhas frieiras aquí, non sabes, que supuraban. Pero a mellor con pedazo dun pantalón dun home que xa estaba para tirar, onde era, facíamos as zapatillas, cosíamolas na casa con fío de cáñamo e unha subela con unha cousa. Eu acórdome a facer as zapatillas. Nós tivemos suerte porque pola parte de meu padre pois había moitos en Buenos Aires e Cuba e mandaban nos roupa. Ainda que tivera os cartos non podía comprar as cousas. Pero tamén había moito aquí quen prefería andar despido, por exemplo, e non traballar, e non ter unha leira siquera para verdura para o caldo, e iban a coller da nosa, da outra, da outra. Que non veña máis guerra, que non que se acaba o mundo.
despois da posguerra foi cando veu verdadeiramente a fame, porque non había nada. Se pasó mucha hambre, sí. Yo me acuerdo de la falta de muchas cosas, por ejemplo, del pan. E viña dicindo unha ai cocín onte, e tuve que sacar a broa e levalo a faiada e fechala. Quen me dera poderlle abrir a porta ao forno e deixarlle comer aos meus fillos bastante antes que me morrera un empachado. Non había pan, había que comer nada. Iso foi o peor mes, o peor ano que houve foi ese do 41. Había moita fame, porque non había donde comprar. Aunque tivera cartes, por exemplo, pois non era como hoxe, non tiña onde emplealos. Cartes non tiñan, mellor cambiabas por unha taza de fariña, ou cambiabas con un pouco de pão. E un ferrado de millo valía 40 pesos, pero non tiña onde compralo. Nas aldeas, sí, que nas aldeas como collían fariña, o sea, centeno, trigo e tiñan ganado e todo eso, pois comíase mellor. Había que moitas veces salir ás aforas ás aldeas a comprar un pouco fariña ou patatas ou cousas desas. Nós non pasamos fame porque na casa de nós non era máis que traballar e traballar. O que tiña leiras plantaba patacas e comías unhas pataquiñas cocidas sin máis nada. Nós, graças a Dios, non pasamos porque traballábamos e tiñamos que comer na casa, pero moitos pasaron fame negra. Hasta marchou o reglamento das mulleres pola falta do aceite de comida. Non é mentira que che digo, che estou dicindo a verdade.